Na historia dos estudos sobre calquera lingua hai moitos intrascendentes, algúns importantes e moi poucos imprescindibles. O Atlas Lingüístico de Euskal Herria é un destes últimos porque é unha obra de referencia a que haberá que acudir unha e outra vez para os estudos sincrónicos e diacrónicos de fonética e fonoloxía, de morfosintaxe, de léxico, de sociolingüística ou de etnografía. Este atlas é e vai seguir sendo no futuro un instrumento sumamente valioso para a lingüística euskárica, pero tamén para os que nos ocupamos de outras realidades lingüísticas da Península Ibérica. Neste momento, nos estamos poñendo en marcha un dicionario histórico e etimolóxico da lingua galega, e estou seguro de que os datos deste atlas van botar moita luz para a correcta interpretación dos basquismos presentes no galego que nos chegaron por vía marítima, a través dos contactos entre os mariñeiros e por vía terrestre desde tempos xa antigos. Hai un aspecto que me gustaría salientar nesta obra que pode parecer secundario, pero que non o é. É o deseño e a claridade na presentación dos datos. Os seus mapas son informativos, pero ao mesmo tempo nídeos, atractivos, e son a envexa de moitos dos que nos dedicamos á xeografía lingüística. Ben sabemos o custoso que é realizar unha obra deste tipo e a cantidade de obstáculos que hai que superar nas distintas fases da súa execución ata vela culminada. Permítanme, pois, que dea os meus parabéns a Euskaltzaindia e a cantos traballaron neste proxecto que pon ao noso dispor un tesouro que debe ser orgullo para a dialectoloxía vasca, pero que agradecemos e aplaudimos os dialectólogos de todo o mundo.